Ola, benvidas un día máis á miña canle, eu son Prado Ruz. Hoxe teño comigo ao señor X. Despois de moitos meses, reunín o diñeiro suficiente como para traervos a exclusiva e desvelar aquí na miña canle a identidade de en galego. Estades preparadas? Redoble de tambores. Pero facemos sorprendidas. Ai. Hola. A ver, xa sei que moitas de vos xa o sabíades, vale? Pero, por favor, facedemos as sorprendidas. Quen és ti? A ver, eu son Yogamil, son un rapaz que fai o parvo no Twitter. Grazas a iso, pois, gañei o premio do Gali Twitter, inexplicablemente, porque a verdade é que non sei como poden gañar iso. E levo o consultorio de en galego, pois, porque ninguén máis da Gal quería facelo, e tocoume a mí. Así que vou facerlle unhas preguntas e a ver que nos conta. A ver, Dalle. cando, como... Vaya, contanos un pouco a tua experiencia co reintegracionismo, é dicir, cando descubriches, por que decidiches tomar ese camiño, como se fose unha secta. A ver, pois, un día chamaron á porta e viñeron dous señores dicindo: "Hola, somos da Igrexa dos Reintegrantes os últimos días. Coñece o Santo NH?" Pois, a ver, eu comecei nisto do reintegracionismo cando era novo, lembro, en clase de galego. Había unha listaxe de siglas, non? BNG, CIGA, eu que sei, siglas de moitas cousas, de moitos organismos. E entre elas estaba as siglas da GAL. E puña a GAL, e ao lado puña Asociación Galega da Lingua, escrito en galego reintegrado. E eu dixenlle: "Profesor, e esta xente, por que está escribendo en portugués?" Entón dixeme: non é portugués, é o galego reintegrado, porque buscan unha ortografía converxente e tal. E dixenlle: entón iso é como os grafitis que hai polas rúas, non? Dixo: sí, é que son poucos, pero meten moito ruido. E así foi como coñecín o reintegracionismo. E despois, pois, metíme polo internet, comecei a ler cousas e xa, pois, lavei o cerebro e xa non houve volta atrás. E xa metidísimo na secta. Carballo Calero te quiere el mundo entero. Vale. Que conseguimos facer trending topic a frase "Carballo Calero te quiere el mundo entero" cando lle dedicaron o Día das Letras Galegas. Que dis? Si, foi trending topic. É que non temos remedio, ou sexa, dedican o Día das Letras Galegas o maior bulto do retiracionismo que temos e nós facemos trending topic unha frase en castellano. Ou sexa, Que mamarato. é para matarnos. Carballo Calero te quiere el mundo entero. Manda carallo, Manda Carballo. E como xorde a idea na GAL de crear un consultorio lingüístico? A ver, hai dúas cousas, ou seja, dúas orixes. Primeiro está que hai moitos anos, en 2014, penso, por aí, había unha conta chamada @profe galego, creo que era un consultorio moi parecido que temos nós, só que en galego da RAC. E eu lembro que estaba moi a tope con esa conta. E mesmo cheguei a eu daquela non era indagal nin nada, e cheguei a dicirlle a Gal: por que non facedes unha cousa así parecida para xente retracionista? E non me fixeron caso ningún, e quedou aí a cousa. E anísimos despois, pois, cando comezou isto en 2017, pode ser, pois penso que foi o Eliseu Mera, ou outro da Gal, pois tivo a idea, dixo: e se facemos un consultorio no Twitter así, soltando unha dica diaria e tal. E soltou a idea, falámola, e fixémolo. Non ten moita ciencia tampouco. Ao principio a idea era facer un pouco máis automático, ir soltando, pois, se hoxe era o día de non sei que, pois, unha dica relacionada con ese día. Ata que un día, pois eu estaba aborrecido, dixen: isto non pode ser, collín o Twitter e fixen un chiste. E tivo moito éxito, e fixen outro, e outro, e outro, e outro. E comecei a facer así dicas con chistes e ata o día de hoxe.
que non paramos. Pois xa que estamos, podemos revisar algún dos meus favoritos, a verdade. Dalle. As publicacións boomers son das miñas favoritas, sen dúbida alguna. Ai, sí, pero o peor de todo é que, obviamente, esas publicacións son irónicas. Ou seja, eu non son un boomer. Quero dicir, teño 32 anos, pero non son ningún boomer. E houve xente que o tomou da maneira literal. O sea, houve xente, por un lado, xente boomer, que dicía «Buah, que ben en galego, buah, como gosto destas publicacións». E outra xente indignada dicindo «Pero que é isto? Por que en galego agora é boomer? Pero isto non pode ser». E eu, pero, ai, por favor, a xente está moi mal. Bueno, logo tamén estábamos os que sí que entendíamos a ironía e eu de verdade eu mexábame cada vez que puñades iso. A ver, o obxectivo é que... O obxectivo era aprender os días da semana. Porque eu quero que todo o mundo use os días das semanas con feiras. É unha loita persoal que teño. Teño esa loita persoal... O sea, eu teño, en galego teño 3 obxectivos vitais. Que a xente use as feiras por días da semana, que a xente diga pipocas para as palomitas, e que a xente diga dormir de cunchiña e non hacer la cucharita. Esas son as miñas temas en galego, ese é o meu obxectivo vital. E entón, por das feiras, dixen, pois, como podo facer unha cousa que sexa estúpida, divertida e que sirva para que a xente saiba en que día estamos? Pois sendo un boomer. Publicacións boomers. Correcto. Brutal. E logo hai outra que tamén me gustaba moito. Bueno, case todas as que publico, vaya. Pero cando vin a de Payday, case rompo. En que momento? A ver, a cousa foi, o sea, eu non sei se se nota, eu gosto dos videoxogos, non? Entón, a cousa foi, estaba un día nunha tenda de videoxogos, non vou facer publicidade porque Game non nos patrocina, entón non vou facer publicidade desa tenda, e estaba mirando videoxogos de segunda mano. E nisto, collín ese, e lin Payday. E fíxome graza, comecei a rir eu só no medio da tenda, porque eu son así de parvo. E dixen, pois nada, disto teño que facer unha dica de en galego, e entón, pois dixen, pois ala, en galego, Payday. E xa está, non ten máis. Despois tamén está a de Quinsexta. Que é Quinsexta? A ver, claro, a cousa é, en castellano, a xente usa o termo juernes, que é un termo que eu desprezo moito, pero que a xente usa. Entón, se a xente usa un termo, temos que buscar unha alternativa en galego para que a xente use a forma en galego e non a forma en castellano. E claro, xornes non pode ser, porque xornes é... penso que é unha aldea de Vimiazo ou algo así que se chama Xornes. Penso que lle vin a Alba Mancebo iso nun tuit. Entón, non pode ser Xornes. Vamos falar con feiras. Entón dixen, como lle chamarán na lusofonía a isto? E vin que había certa xente, non, tampouco é moita, non vas. Alguna xente chamáballe Quinsexta. E dixen, pois olla, interesante, Quinsexta. E entón, claro, ao dicir Quin, inevitablemente o meu cerebro vai ao Quim Barreiros. Que é mellor que dedicar un día a Quim Barreiros a Quinsexta feira. Que claro. o día que se sai de festa para bailar a cabritiña. Eu teño que dicir... Viches a nova da vacina? Ai, non a vin. Teño que vela, non a vin. Pois é boísima. Pódela por no teu consultorio todos os días en bucle. Poña. Pois falando de cousas modernas, a seguinte publicación que tamén me gustou moito é a de sabe a tua nai que choras por alguén que non fala galego? A ver, iso teño que dicir que é unha cousa que fago ás veces, que é coller típicas publicacións que son así medio virais e darlles, o sea, que son un tipo meme, e darlles o toque do galego. Tamén fixera unha de... O mítico que se puxo de moda de Vikingos, la puta mejor serie. Pois fixera unha de galego, a puta mellor lingua. Tamén o fago moito, é dicir, no TikTok, por exemplo, que basicamente basease moitas veces en crear as túas propias bromas, pero collendo audios famosos, sabes? Entón, cada quen vai achegando novas perspectivas das súas vivencias ou de cousas que se lle ocorre, e eu tamén as intento traer ao terreo, pois, galego. Entón,
Ás veces recibes críticas por iso e en plan, es que me estás contando? Para alguén que fai algo que pode consumir a xente nova, sabes? Pois, por que me machacas? Xa, pero xa vin o teu o voso TikTok co audio de Jaco me falando e vos bailando. Que brutal, Tuña Elena. Vuélvase de alcalde, vuélvase de alcalde, abuelo. Ai, é que é tan bo ese TikTok, é tan bo. Ai, adorei. A verdade é que sí. E bueno, Ai. como vemos, a min en galego transmíteme pois bastante bo rollo e que seguides unha filosofía bastante orientada a todas as idades, pero sobre todo, jova, a mocidade eu creo que chegades bastante ben. Eu, por lo menos a min, que o vale, son unha vella, pero a ver, a min chegades ben. Claro que o obxectivo de en galego non é... Un dos problemas que ten o retiracionismo é que temos, pois, moita xente dunha idade xa pois un pouco máis boomer que normalmente é quen leva o tema do retiracionismo. Teñen discusións moi interesantes sobre cousas que só interesan a eles, ou a min, que tamén son dese pau, mas que non interesan o que a xente nova. E ao final, o que importa é a xente nova, porque quen vai falar o galego daqui a 20 anos? Cando eu sexa un velliño, a xente nova, a xente que agora está na universidade, que ten 20 anos, o sea, a xente que é o futuro do galego. Entón, é a xente a que eu me dirixo, é o público que teño como obxectivo. Claro. E entón, claro, tento, na medida do posible, porque eu tamén son un poquinho boomer, hai que recoñecelo, que eu teño 32 anos, que eu non son un rapaz. Tento achegarme a ese sector da poboación. E tamén tento outra cousa, que é non ser prescriptivista. O sea, eu, unha cousa que tento moitísimo en galego é non dicirlle a xente como ten que falar, senón darlle as ferramentas para que poda falar ben cando necesite falar ben. Claro. Claro, e ao mesmo tempo non dicirlle que unha palabra que usa a súa avoa de toda a vida e que é galega, os castellanismos van á parte, mas que é galega, que é simplemente do seu dialecto, non dicirlle que esa palabra non se pode dicir e que debería dicir outra. Ou seja, eu xa máis na vida entenderei que a RAC non admita bochechas no seu dicionario. Sabía. Cando todo o mundo di bochechas. Este tema iba a sair, sabía. Bochechas! Que unha cousa que conseguimos, non sei se foi por cousa nosa, quitaron melocotón do dicionario hai pouco. Que puxei tamén galego. Sí, non sei como conseguimos. O sea, eu sei que fixera un fío en galego falando de que a RAC admitía pexego e melocotón coa mesma exacta definición, e pexegueiro e melocotoeiro, que nunca escutei esa palabra fora dese diccionario, coa mesma exacta definición, e non puña que unha fose mellor que a outra ou que fosen sinónimos nin nada. E eu falara diso en galego, e aos poucos días, ou pouco tempo, de repente melocotón e melocotoeiro desapareceron do diccionario. Vaya, vaya. Eu non digo nada. Espera, teño que dicir que en galego levo eu. Todos os tweets que hai en galego son meus, son saen desta cabeciña. Só que uso o feminino plural porque veredes que en todos os tweets que uso falo de nós, as en galego. E é porque, ainda que eu sexa só que leva a conta, por trás desa conta está unha asociación inteira que é a GAL. E entón refírome a nós, a xente da GAL, as persoas da GAL, en feminino, por iso o feminino plural. Porque hai moita xente que pensa que somos dúas rapazas ou tres que estamos a facer o consultorio e non é así. Entón, quería explicar isto. Nada, agora como estábamos falando tamén da Real Academia Galega, pois quería preguntarche que opinas do digocho eu. Chan, chan, chan. El bif. Non nos podo ver diante, oh Dios. Non. Non, pois, eu o digocho eu admiros moito, queros moito. Pode parecer que non, porque moitas veces no Twitter, pois, estou me metendo un poquinho con eles. Pero a min pareceme unha idea genial, pareceme unha cousa moi necesaria, algo que debía ser feito xa hai moitísimos anos. Que xa moito tardaron en facer algo así. Porque lembro que había antes o Ben Falado, que era dese estilo, mas eu gostaba del porque eu gosto de toda a canta merda aí, pero referida á lingua, quero dicir.
pero a verdade é que o Digo Chueu é moito máis achegado ao que é a xente, moito máis natural, moito máis próximo do que era o Ben Falado, que era algo como máis culto, non? Trataban uns temas dunha maneira moito máis culta. E tamén reivindico que había un programa que a mí me encantaba na Galega hai moitos anos, non sei se o lembrarás porque é insultantemente nova, mas eu si que o lembro, que se chamaba O Cazador de Palabras, que era un programa sobre lingua galega boísimo e que durou, nada, unha temporada de 13, non sei se foron 10, 13 episodios e nunca máis eso hubo. E era un programa boísimo sobre a lingua galega. Así que, se me estades ouvindo, @tvg, se estades a ouvir isto, por favor, O Cazador de Palabras de novo na grella, A topísimo con eles, gosto moito, e se non o sabedes, que unha das cousas que me sorprende, eu saín nun episodio de Digo Chueu, eu saín, John Amil, e puña, John Amil, xestor de @ en galego. Certo, así me enterei eu. Bueno, a ver, pois xa, es que estamos falando do Digo Chueu. Sí. Pois, eu tamén vou dar a miña opinión. Ui. No, que va, eu a tope tamén co Digo Chueu porque ademais no TikTok teñen bastante tira, o sea, a xente gustalle, entón por que non imos apoiar un proxecto así? Que logo tamén podemos facerlle críticas constructivas e tal, pero jova, chega a xente nova, e iso para min é do máis importante. Que faga ben, obviamente, pero que chega a xente nova, porque aí é onde está o futuro. Sí, xa o dicían os Simpson. Niños, futuro. Ai, que mal está. Efectivamente. Aquí temos boas referencias. Pois, eu teño que dicir que as críticas que teño eu o Digo Chueu, a maior parte delas, bueno, teño a crítica de que non soben os episodios ao Twitter, subide os episodios ao Twitter, xa, bueno. Pois descargadevos TikTok. A ver, dende aquí fago un chamamento á xente do Twitter. Xa vai sendo hora de que vos fagades TikTok, porque é que de verdade actualizadevos. Sei que hai moitas cousas que decides, buah, que puto noxo, pero logo están contas como a miña, que son maravillosas. A ver, vamos ser serios. Tú imagínasme a min no TikTok dicindo bochechas, usa bochechas en galego. Non! É moi ridículo, eu non podo, eu non vallo para iso. O Twitter é a mellor rede social. Twitter, seguide @ Pois a ver, que a Gal me contrate. Que te vai contratar? @amilgz, seguideme aquí. @amilgz. María, pon aquí despois, @amilgz, que me sigan no meu Twitter. Non o vou por. A Gal non me paga a mí, vaite contratar a ti. Por favor. Que eu todo isto, bueno, que quede tamén grabado, eu todo isto o fago completamente de balde. Eu estou no meu traballo, entre paciente e paciente, saco o móvil e póñome, a ver, non se di en galego deixarse o lume, dice deixarse o lume a acceso, dice deixar o lume a acceso ou esquecer o lume a acceso, e eu así, chiqui. E non cobro nada. Pois eu sinto moito, pero aquí a produción de vídeos leva o seu tempo e mucho por a cara, por esta cara bonita. Non chego mesmo. Sí, e faz moi ben, Rapaces, non fagades o que fago eu. Traballar gratis nunca na vida. Iso nunca. Pois non, a verdade é non. que eu tamén che traballei de gratis e non é nada bonito. Non. Que a propósito, vin a tua entrevista en Nos Televisión. Moi boa. Dixelles un comentario, non sei se o biche, dicindo que te contraten en Nos Televisión. Eso, outros que me teñen que contratar. Sí, Nos Televisión, contratai aquí a esta muller. Non sei por que sinalo para baixo, porque cando fagas a montaxe non sei onde vas a estar. Sinalo por un lado. Non sei. Pois ou a dereita ou a esquerda, non sei. Oi. Probablemente a esquerda. Contratade. Pois nada, só me queda pedirche que recomendes creadoras de contido. Creadores de contido, vamos ver. Pois eu gosto moito da ciencia, entón o son das ideas. Espera un momento. Espera un momento, que? Vou dicir unha cousa que eu ia por no Twitter, pero ralleime ao final non o puxen. Pero, na entrevista de Nós,
cando eu digo recomendacións, pois unha delas é a natureza. E digo, inda que eu non son moi científica, pero, o sea, despertar ás 5 e pico da mañá non me faga dar moito caso, por suposto a tope ca ciencia, e logo é que me rayei porque dixen, a ver se a xente vai pensar que son aquí dogmática ou que creo na astroloxía, o sea, prefiro que pensedes que non me ducho a que creo na astroloxía, por favor. Eu claro que creo na ciencia, a tope coa ciencia. O que quería dicir é que non adoito consumir todos os días pois contido relacionado coa ciencia, pero a tope. Sí. Xa está, podes seguir falando. Sí. Esta tomo homeopatía a diario, non vos fiades dela. O John ten un vídeo falando de homeopatía moi bo. Ai, é verdade, sí, no blog que tiña vello as 1001 noites. Ben, estaba recomendando xente, por favor, María, déxeme falar. A ver, é broma, é brincadeira. Vamos ver. Que estaba dicindo? Eu gosto moito da ciencia, entón, do mundo da ciencia, o son das ideas é o que mellor vídeos fai do mundo. O sea, eu estou enamoradísimo dos vídeos que fai o Darío. Que apareciches, non? Aparecín nun cunha Pokéball, sí, é super guai. Fíxome moitísima ilusión, É un soño. Sí, non imaginas. Foi a miña primeira aparición nun canal famoso do YouTube. Esta é a segunda, sinto. Bueno, esta é a primeira. Esta é a primeira... Porque simplemente eres un debuxo. Xa. Pero era un debuxo super ben feito, porque o Darío é un artista. Entón, o son das ideas. Tamén sobre a ciencia, recomendo no Twitch Balea Vermella. E recomendo porque, claro, este vídeo cando vas publicar? Este domingo vai un, o seguinte domingo outro, o seguinte. Ben. Pois, hai un par de semanas, eu saín en Balea Vermella nun directo que fixeron. Entón, ide para atrás no Twitch vede o vídeo grabado de Balea Vermella do día 7 Pero xa saíches ou vas sair esta semana? Vou sair o día 7, o 7 de abril. Vale. Entón, 7 de abril, falo eu, Balea Vermella, non o perdades. É que nesta canle fais o traballo adiantado para ter vos surtidas. Faz ben. Unha muller precavida. Ben, que máis? Tamén quero recomendar dous canais de ASMR que son, por un lado, obviamente, cousas rarísimas, non sei, e aparte dese, e aquí vai outro difícil, aparte dese, o outro que se chama na vertixe da utopía non existe, na utopía non existe a vertixe. Algo así, sí. Perdón. Ai. Perdón, bueno, pois... Isto xa o dixen, o sea, por que as cales de ASMR vos poñedes esos nomes? Xa, para confundirme e que non os poda recomendar. E despois hai unha rapaza así de Ourense que tamén fai así vídeos falando de libros infantís e do pelo crecho e tal, pero... Esa non... Quen é esa que me fai a competencia? Non lle ten moito xeito. Non. E teño que recomendar Prado Rúa, obviamente, que é o canal que estou, que é un canal moi bo. Suscribidevos, dadelle o like. Se non lle pago. Suscribidevos, dadelle o like, deixade un comentario, partillade o vídeo nas redes sociais e todas as cousas que fagan que este canal creza porque o merece. E teño que recomendar tamén, como non, o Né Barros, que é un rapaz que fala de literatura galega e así, e que tamén fai moi bons vídeos. Xa sabedes, a buscar en galego, a mellorar a lingua e non ser pedantes. Iso, importantísimo, non ser pedantes, por favor. E non corrixir a xente se non vos lo pide. É moi feo andar a corrixir por aí a xente. Non o fagades. E menos se non a coñeces ou non a segues. Sí. Aínda que sexas unha persoa moi importante do mundo cultural, non corrixas a xente. Por favor, chupido. Jeje. Non tivemos malas experiencias nin nada, Non, ninguna. Pois nada, só me queda agradecerche que te pasaras pola miña canle. Grazas a ti. E non sei, agardar a que volvas a Galicia. Pois sí, e cando volte por aí, pois faremos a segunda parte do vídeo xa presencialmente, espero. Esperemos, agardemos. Pois nada, obrigada a vos tamén por ver o vídeo, pasadevos polo Twitter de John
E, por suposto, polo Twitter en galego. E nada máis polo día de hoxe. Deixo vos o vídeo anterior e boliña para que vos suscribades. Abur, obrigada. Sapiña... Usted es de Orense, usted es de la televisión de Galicia. ¡Viva Vigo, me cago en tal!